institucións e as competencias poderes dadas para que nos poidamos defender, realizar as nosas necesidades, porque para o conjunto dos españoles xa están as Cortes do Estado, xa está o Goberno do Estado. Para nós, en específico, está os poderes de autonomía de Galicia, e estes utilizan eso contra nós sistemáticamente. É un goberno que goberna contra os cidadáns, é un goberno de malandros, un goberno canalla, un goberno que está traicionando o povo e está traicionando a memoria de toda a ciudadanía que loitou durante século e medio, non só pola soberanía do povo galego, senón tamén pola emancipación das clases sociais explotadas e expoliadas, polas clases traballadoras e salariadas, pola clase labrega, sometida, esbullada, asoballada sistemáticamente, por unha clase labrega, por unha Galiza campesiña que pasa por ser, en todo o Estado, máis mansa que as propias vacas, pero que ten unha historia de loita de séculos, e senón, que foi a loita agrarista dos campesiñados galego contra os foristas, que foi a loita dos mortos de Sofán, de Oseira, de Nebra, que foi a loita liderada naquele momento por Basilio Álvarez, que foi a loita apoiada por todos os nacionalistas e irmandades da Fala, que foi esa loita que decía Obrañas, que era conservador, decía aquelo: como en Irlanda erguete anda, o modelo de Irlanda non era o modelo de Cataluña, era o modelo de Irlanda. Independentismo abstracto, é unha loita conectada á clase social máis numerosa que a clase traballadora máis